Pois eu chamome Josefina Campaña López, son camariñana, son palilleira, teño 50 anos, levo desde os 6 anos palillando e pintando, que sempre pintei desde pequeniña. Eu estuve 20 anos apartado deste mundo, o sea, sí que seguía palillando todo, pero non podía pintar. Entonces, eses 20 anos é como se sobrarán da miña vida, e empecé fai 10 anos, o sea, a crear isto. Que eu este aquí é gracias ás miñas fillas e a miña parexa, porque cando empecé a miña nova vida xunto cas miñas fillas, conocí a miña parexa, entonces eles, as miñas dúas fillas, o meu xorro e a miña parexa, son 4, por decir, 4 empujes que teño para crear todo iso, sobre todo por como valoran eles, porque para eles fago algo increíble, entonces cada día máis empuje me dan, non sei onde vou chegar, pero sei que non vou parar. Cando creei a miña firma, dicía todo o mundo, por que lle puxeches ese nome? Por que Ondas do Mar? Porque eu, cando me cambiei de vida, acordome de ir ao Milán de Camarillas, sentarme, mirar o horizonte, como se chama o pai, e dicía, mira, José, entre o cielo e o mar hai unha fina línea que o divide. Verdad que se eu dixo, papá, pois cando teñas tristezas ou cando estés mal, vente aquí, séntate nas pedras e mira iso. E realmente, mira, cando lle puxo o nome Ondas do Mar, foi algo que me enchiu tanto por dentro que non me podo explicar. Dicía para mí, Ondas do Mar, a miña firma vai ser Ondas do Mar, porque é algo que me dou tanta forza de verdade, do meu pai non está. Entonces, sí que pollo de menos que non estea ele, que vexa todo isto. Entonces, cada vez que quero acordarme dele ou crear algo novo, miras ao mar. Para min é importantísimo estar ou pertenecer a Artesanía de Galicia, digo sinceramente, porque a Artesanía de Galicia a día de hoxe tira moito polos artesáns, que é o que nos fai falta, que tiren por nós. Fai-nos falta que isto sea visible, fai-nos falta que haxa unha ventana ao mundo para que vexan o bonito que é crear cas nosas mãos. E a Artesanía de Galicia, para nós, sobre todo para mí, fora por mí, é algo increíble, porque todo o equipo que hai na Artesanía de Galicia sempre unha palabra boa, unha palabra de ánimo, unha palabra para que arranques. A Artesanía está aí sempre, unha feira, un desfile, uns premios, sempre están aí detrás de nós. Por iso eu lle agradezco tantísimo a Artesanía de Galicia e me sinto orgullosa de pertencer á Artesanía de Galicia,